É un mundo feliz. Eu penso que isto veu dado pola carencia que outros padecemos. Es dicir, os amantes así un poquinho da historia local, buscando cousas, isto, e sempre tivemos grandes dificultades porque esta documentación está espallada, está en distintos sitios, uns teñen, outros non, algunhas máis particulares, e entonces é difícil achegarse a ela. E un grupo de xente, bueno, surxiu a idea de xuntarnos, de tratar de recopilala, de tela en un sitio accesible para que poida ser usada e administrada por moitos e que de algún xeito sea un acervo cultural tamén, outro campo importante onde poides investigar a súa historia. Non hai axuda ninguna para este tipo de traballos, casi todo está dentro desas redes un pouco clienterales, é dicir, publica quen publica, ou fan un traballo moi bo e moi ben decorado a quen corresponde, pero a outros non. E nos concellos pequenos como Moraña, pois nada, estamos totalmente esquecidos e fora do mapa. Arqueoloxía en Moraña é falar de Don Carlos Pagaxa, un mestre que estuvo en Laxe nos anos 50-60, e ese é a arqueoloxía de Moraña. El descubriu canta cousa temos aquí, non poucas cousas máis. Petroglifos, mámoas, un fantástico menhir, un estatua menhir que é a cabeza de San Pedro, castros, incluso hachazgos como podían ser machadiñas pulimentadas de pedra, 20.000 cousas. O 90% do que hoxe sabemos de arqueoloxía debemos este señor. No ano 80 alguén tirou co menhir, tumbado totalmente, e polo que parece houve un intento de levalo, de roubo, pero con camión, non con tonterías, sí, con de levalo. Non sei por que se frustrou eso e apareceu ali tirado. E veu, aos pouco tempo, veu un grupo de xente, arqueólogos do museo e da Diputación, non estou seguro agora se era un ou do museo, penso que do museo. Fixeron unha reposta no seu sitio, fixeron a parte xa unha pequeniña excavación ali mínima e tal e cual, e foi o único así intento que houve. E foi cando se descubriu de que ese menhir faltalle un cacho abaixo, ese menhir é máis longo. Hai marcos menhir, hai outras pedras fitas que lle chaman, pero que a feitura deste pulimentado, con gravados e incluso con unha etnografía detrás, unhas lendas, unha tal, non vi ningún. E os especialistas non están moi seguros de que representa realmente. Sabemos que é un fito, que é algo que queren que chama a atención. Puxos ali porque é un sitio sinalado, que é necesario chamar a atención sobre ele, que ten que representar alguna cousa de certa importancia. Falouse de símbolo fálico, falouse de símbolo de fertilidade, falouse de abundancia, de tal, falouse incluso de marco de separación, o cual non pode ser certo. Nesa época non andaban con leiras ni con yermas, había campos abertos, había que correr detrás do gando. Eu non sei o significado. Pa Moraña, efectivamente, bueno, foi un hachazgo moi importante, e de feito foi adoptado no escudo municipal lá polos anos 70, máis ou menos. E, bueno, doulle unha certa... O cual non corresponde co cuidado e a millora estética que merecía. Está como estaba, abandonado, nunca se fixo unha posta en valor, nunca se fixo algo un poquinho... sin cambiar moitas cosas, pero, olha, cae un pouco de algo ao redor e quitarlle os toxos. O tema camiños e o tema das vías romanas, que sempre foi moi controvertido e que inda hoxe os
os grandes técnicos non se poñen de acordo nin por onde iban as vías, nin que territorios ocupaban. Eu non penso que seguramente ninguna das vías, nin da 19 nin da 20 pasaba por Moraña, pero sí que pasaba por Moraña algún camiño de certa importancia ou enlace de vías. Hai unha serie de datos como, por exemplo, topónimos como Alberguería ou Ponte Taguada. Cuntis foi unha mansión importante en época romana, non sei se chegou a ser municipio romano, pero sí que era unha mansión importante por os anos de Maio. Entón, é moi probable que por aquí pasara un vieiro romano. De feito, así, constancia feacente de que houve algo, pois en Naxe, nun camiño de cerca de, me parece que de Tramorríos, apareceu unha Minerva de plomo romana que posiblemente fora dun altar viario, dun altar de a beira do camiño que antes sí que había. Ven sendo outra gran nebulosa. Os sitios pequenos, como Moraña, realmente, ademais, povos agrícolas, sin un núcleo urbano, sin ninguna cousa destacada, pois, na historia media desaparecen, quedan tapados por unha nebulina completa. Que podemos topar aí? Pois algún dato illado que che aparece, por exemplo, pois que as primeiras veces que aparece nomeado Moraña co nome de Morania, pois aparece nun documento dun concilio de Lugo e aparece en algún reparto, algunha donación de algún rei de Castela ou algún rei galego para algún monasterio, cousas así moi illadas. É certo que está sin estudiar, é certo que está sin rebuscar, porque ninguén se preocupou un pouco de buscar, e algunhas veces rascando aparece algunha historia máis. É unha época de difícil penetración, porque a non ser para un especialista, incluso o linguaxe, a forma de escribir, non está fácil de entrar. O antigo réximen non era o réximen de hoxe de concello a concello, estaban o que chamaban a xurisdicción. A xurisdicción eran un número de parroquias que estaban organizadas, que tiñan xusticia de por sí, que tiñan unha especie de xuiz que se encargaba non solamente de administrar a xusticia, sino de dirixir técnicamente o asunto, e unhas eran pertenecentes á Iglesia e dependentes do arciprestado, e outras eran de señorío. Aquí a de Peñaflor era de señorío, que pertenecía aos condes de Dragada. Pero había outras, en Moraña había, por exemplo, o Coto de Soar, que era unha xurisdicción moi pequeniña, solamente ocupaba o que é Soar, e esa pertenecía aos condes de Gimondi, ou Gimondi, e había a Damil. Amil tiña unha xurisdicción aparte, tamén, a parroquia de Amil, e ese estaba dividida, esa parte era da Iglesia e parte era de uns nobles de Pontevedra, e entón toda esa administración facíase un pouco en función de o que ibas recaudando, o que ibas cobrando, era de autofinanciación, por decirlo así. Entonces, o señor da xurisdicción encargáballe a un amigo ou a quen fora, que el considerara que tiña capacidade para dirixila. Ese home era plenipotenciario, cobraba impostos, impoñía multas, poñía sancións, podía incluso condear a cárcel, a cadea ou o que fixera falta. E a súa vez tiña que rendir contas e pagar un tanto por cento importante a este señor que recibía o seu beneficio. Non temos moita documentación, sabemos que nese momento quen se carga da defensa, quen se carga de tomar un poquinho as iniciativas era o xuíz de Peñaflor, que era Puntos Varela do Pazo da Buzaca, pero o movimento foi un movimento creado por curas, sobre todo por curas, e por curas un pouquiño, eu diría que moi de dereitas, que eran os que se opoñían sobre todo á Revolución Francesa e os que pedían o absolutismo,
hai un par de escaramuzas grandes, boas, unha hai no Barosa, no que hoxe é o Parque do Río Barosa, de toda esta xente ataca unha columna de franceses que pasaban polo camiño portugués, o camiño que viña de tal. Hai outra escaramuza, parece ser que hai en Cuntis, pero salen un pouco mal parados, e despois hai a actuación, vamos a decir, de prestar auxilio moi fuerte desta xurisdicción para a toma de Pontevedra en un par de ocasións. De feito, morre un dos sinalados, así, jefes, un dos varelas tamén da Buzaca, morre, pois me parece que no Ponte do Burgo, intentando entrar a Pontevedra, e hai incluso tamén documentación de que tamén asistiron ao que foi a guerra cumbre, que foi o paso do río Verdugo, pero xa xunto con outras xurisdiccións, xunto con toda a xurisdicción de Montes, toda a xurisdicción da zona lá. Sempre houbo, se quixo convertir o movimento contra os franceses como se fora a liberación total e absoluta, e eu sigo preguntándome de quen nos liberamos. Liberamos os franceses e quen fomos a escoller? A Fernando VII. Dios mío, non sei. Por iso dicía eu non sei con que me quedaría. Eu, se calhar naquela época, era afrancesado. Hai dúas ou tres ou catro mencións pequeniñas. Houbo, pero eran moi tapadas. Houbo un alcalde sancionado justamente nesa época. Este coincide perfectamente. Foi relevado, o gobernador intentou nombrar a outro, pero houve unha pequena revuelta, o tipo dimitiu, deixou todo, moi relacionado, é moi bonita, está sin estudiar ainda, pero é un tema que me gustaría profundizar nel. A formación dos concellos non foi doada, a xente que se preocupou deso tiña 20.000 líos porque, como sempre, uns están de acordo de estar unidos e outros están en acordos en xustamente o contrario, non era así. No caso de Moraña, primeiro empezouse a ver unha división, todas as parroquias menos Sallán iba como concello independente, durou moi pouco, xa logo volveuse a considerar como o territorio completo que é hoxe de Moraña. Hubo un intento de Cuntis que solicitaba insistentemente que Laxe e Lamas tiñen que ser de Cuntis porque lle redondeaba. O centro de Cuntis estaba, como que andí, moi achegado ao sur, e eles querían ter tamén, claro, terras para a parte daqui do río Umia, non prosperou tampouco. Hubo un intento tamén de que municipios, ou digo, parroquias como a de San Andrés, quedou aí un pouco, nun primeiro momento aí, que non pertenecía a ningures. San Andrés fora sempre da xurisdicción de Peñaflor, en cambio, bueno, pois quedou aí no medio, incluíron en Caldas. Caldas, de feito, hasta eso en época municipal ainda seguiu sendo, Sallar era un concello aparte. Tuvo un momento en que Arcos da Condesa foi entidade minor e tamén figuraba aparte. En Portas houve os seus líos para formar Portas, porque Briallo non lle cadraba a un lado. Barro non tuvo moitos problemas nese aspecto, prácticamente lle cadraron todas así dun feito. En Galicia sempre foi a parroquia, ou desde que temos constancia, a parroquia sí que é un ente, e de feito hai territorios supramunicipais ou distintos, pero que non teñen esa entidade. Moraña, o término Moraña, fai 200, 300, 400 anos non. Había dúas parroquias que eran Santa Xusta de Moraña e San Lourenzo de Moraña, pero Moraña era unha entidade incluso que para moitas cousas moito máis extensa que o que é realmente hoxe. A nivel eclesiástico están os arciprestados de Moraña, que colle parte de Campo Lameiro, colle todo Cuntis, todo Caldas, Moraña incluída, parte de Barro, que é un ente moi distinto. E entón, bueno, algunhas veces os conceptos cambian así. A parroquia
parroquia non, a parroquia estou moi ben definida, case sempre, hasta con límites moi precisos en moitos casos. Sabía xustamente que era hasta aquel rego. A forma de legislar foi unha forma de legislar para eso, para forma de vida agrupada, de núcleos grandes, tipo Castela ou tipo, supoño que Andalucía, supoño que pasaba máis ou menos. Aquí era moi distinto, aquí núcleo non tiñas, aquí o que tiñas era eso, como moito, algún lugar que podía ter 80 casas, 90 casas, non podías ter máis. Sempre se deixou un poquinho en mans de 4 señores que non tiñan moito que facer e que eles amañaban, arreglaban e moitas veces non facía falla nin ir a votar, xa estaba toda a votación feita e así pasar polas urnas, xa estaba todo, a ata coberta e todo. Nas diputacións o mismo, foron sempre centros de cacicada, de amañado entre eles, e de non pasar moitas cousas. De feito, as diputacións tiñan que facer como se fora unha supervisión das contas dos concellos, e que era un cachondeo, de supervisión, nada, e pasaban cada 5 anos en mandar as contas e ninguén reclamaba nada porque habían que confiar en que fulano estaba facendo o que lle parecera ao seu gosto. Non houbo unha loita así de conciencia de loitar por algo, eu supoño porque lle parecía que era demasiado alleo, hasta chegar aí o ano comezo de século, o ano 15, o ano 16, o ano 17, que curiosamente que entrouxe un pouco a fervedura de tal, foi xente que xa voltaba da migración a América, en Buenos Aires, esta xente. E esos aí empezaron a cuestionarse, a dicir, por que está isto gobernado sempre polos mesmos e nos teñen aquí queimados a impostos e nos teñen continuamente machacados sin razón aparente e tal. E foi cando xurxe un poquinho os primeiros movimentos duros, fuertes, contundentes, como foron as sociedades agrarias. Todo empeza nos primeiros anos do século, empeza a haber un movimento de sociedades agrarias. De feito, apareceu unha en Laxe, apareceu outra aquí na zona de Sallans, pero a que triunfa realmente é unha sociedade que chaman de oficios varios, e é no ano 16, e é por xente que ven xa de volta de migración, xente máis ou menos, bueno, non acomodada, pero máis ou menos ben, e con certa instrucción, é dicir, son xente tal, e que fan un descubrimento fora de serie, que é que publican un periódico que se chama Bólido, e que lle sirve de voceiro, e que consigue unha difusión espectacular, tanto a nivel de Moraña como de Cuntis, porque empeza a ser de medias, consiguen, por exemplo, a nivel de mítins, unhas asistencias masivas, un vuelco total, aquí pasan rapidamente a ter máis de 1000 afiliados, é un movimento rarísimo. Os curas intentan se opoñer, porque lles move a terra debaixo dos pés, estos incluso hai un tema curioso, que habría que estudiar tamén unha vez, que desde as sociedades agrarias deciden, para opoñerse aos curas, chamar aos pastores protestantes, e montan unha pequena iglesia protestante. Pero ese é un tema aparte. No ano 18 ganan as eleccións ao Concello. Consiguen a alcaldía e, bueno, moito poder aí. E no ano 21, me parece, xa arrasan. Pero comete un erro. Como non hai ideoloxía e son moi saltimbanquis, sempre, por exemplo, estaban enfrentados a morte pois con todos os señores de Pontevedra, con todos os tal, porque eran tamén caciques, e de repente pactan co diputado de que no seguinte ocasión non hai esas eleccións, que os continúen a eles e para seguir mangoneando. Entón pasan de ser anticacicais a caciquís a ser caciques outra vez, de outra clase, pero a ser deles. Perde un poquinho o control no ano 21, empeza a desfacerse o movimento, os da Mil sepáranse, montan unha sociedade aparte, chamanlle Asociado Sur, e rompes un poquinho o proceso, pero ainda seguen tendo moita forza, hasta que ven a ditadura de Primo de Rivera. Levanse ben na ditadura, eles siguen estando máis ou menos cómodos, o problema que pasa aquí o que é o movimento revolucionario, aí acabouse.
e resurxen no ano 30. Aí empeza a haber outra vez un pequeno movimento, dúas faccións importantísimas, unha afiliada á UGT e outra afiliada á CNT. Hai un movimento máis aberto, se cadra, hai aberto, por exemplo, ao nacionalismo, aberto ao galeguismo, aberto ben Cambó, os nacionalistas cataláns, sí, hai de un míting en Cuntis, por exemplo, de Cambó, hai Castelao de Moraña, hai cousas así de mítines importantes, serios e grandes. E eles quedan un pouco ao marxe do que é a loita de partido. Eles é como se fora unha loita soterrada por baixo, aos socialistas, pero non definidos en ningún partido concreto. Siguen tendo moita forza, apóyanos moitísimo desde o estranxeiro, desde Bos Aires, sobre todo. Hai unha asociación ali de morañeses pro agrario. Son os que subvencionan, por exemplo, o local social, prácticamente os cartos que costou o local social villando de Buenos Aires. Son os que están pagando as últimas edicións do bólido porque aquí xa non se quitaba dinheiro para pagalos. Económicamente foi un apoio impresionante. E hasta que chega o levantamento militar e, bueno, hai todos os cargos de directiva son depurados, hai unha incautación de bens, de feitos propias, esa casa expropiase e por unhas cousas raras así pasa a ser das cámaras agrarias. E despois das cámaras agrarias pasa á Xunta e agora a Xunta vende ya ao Concello de Moraña de novo por segunda vez. E en Moraña había unha facción moi dura con algúns elementos de AUPA, pero de AUPA, e que se dedicaron a torturar escaladamente, non sei se matar a alguén, pero torturar, sí, palizas gordísimas, medo, violacións, a xente do contorno. Perseguidos aquí, o exalcalde Cesario Durán foi un home que tuvo que estar agochado moito tempo e que a súa familia tuvo que pagar prebendas en moitas circunstancias de traerlle comida, de traerlle firmas para aí. Un morto que apareceu aí na Ponte Taguada e que aparecera era un señor que non sei se de Codesero ou por lá e que foi enterrado en San Martín. E outro máis, parece ser que era un home que estaba casado aquí nas Pontellas, que tamén apareceu morto por outro lado. Coñecemento, pouco. Sei que é un tema que a xente non lle gustaba falar, mas querían esquecelo rapidamente. A cultura sempre enriqueza e isto deixa de ser unha parte moi importante da cultura dun pobo, a súa historia. Se é a historia fotográfica, se é a historia, incluso historia lúdica, é dicir, porque tamén trataremos de recoller cal foi a historia das vivencias, das festas, de como se movía a xente. Hai cousas por aí moi interesantes que rebuscar, iremos sacando poucas, iremos sacando.